Cales eran os únicos condicionantes que tiña cando comezou a plantexarse a estrutura o espazo? Unha vez que deciden a Praza Obradoiro era escoller o lugar. E o lugar xa está explicado anteriormente que en esa zona residual desta praza, en que donde hai unha abertura por donde entraban os ventos húmedos, donde entran os ventos húmedos, colocala aí era importante para poderlos controlar o menos en parte, non? Outro era o lugar donde ocupa menos espacio esta arquitectura efímera. E terceiro, de tal manera que ten unha capacidade desde aí de ser visualizar desde dentro, con as cámaras de interior, de visualizar todos os monumentos que conforman o espacio da plaza e que van ser retransmitidos. Para min, todas esas condicións son unha oportunidade excepcional que non se debe de perder e eu penso que foron os esquemas que conformaron, esas leixes que conformaron esta arquitectura que está aí. Por outra banda, é importante que a arquitectura que se faga aquí que non lea, que non provoque lecturas, digamos, engañosas, non? Que non provoque lecturas de competitividade con estes monumentos. Ten que estar aí con a súa coherencia dun tempo concreto e ao mesmo tempo respetuoso con todas estas arquitecturas, de tal forma que pase desapercibida e que realmente a presencia destas arquitecturas teña o protagonismo esencial e fundamental.